A Chantadina, a Ortega, expón na Casa da Cultura ata 8 de abril. Alí pódense contemplar instantáneas dos povos asolagados polo encor do Belesar que quedaron á vista no 2011 pola baixada do nivel da auga. Un feito que esta fotógrafa chantadina quixo inmortalizar para sempre. Pareceume moi interesante porque ten en conta que agora xa volve estar debaixo da auga, a saber por cantos anos. Penso que volven a baixar agora, pero bueno, igual xa nin volven a aparecer as mesmas cousas como apareceron nese momento, porque houve casas que cando baixou a primeira vez apareceron intactas e caeron despois de aparecer, co cal, cando volve a baixar, igual xa non están as mesmas cousas. E entón sí que me parecía que debía de inmortalizarse ese momento, porque igual xa non se repite. Aparte, pois eso, ver como podían ser esas paisaxes antes, porque agora apareceron así desoladas, pero sí que botándolle un pouco de imaginación podías chegar a ver como foi o cauce natural do río, como eran esas paisaxes que teñan que ser espectaculares, a verdad. Os restos aparecidos ofrecían moitas posibilidades á hora de disparar ca cámara, polo que se converteu nun traballo tan laborioso como apaixonante. Moito, moito, a verdade é que probei a facelas de mil formas diferentes, foron varios meses de estar por aí polo río, perdida eu sola ás veces, outras veces acompañadas moitas veces, por moita xente que axudou moito, a verdade. E foi un traballo moi bonito de facer, a verdade. E sí, ainda se poden facer, ainda poden aparecer cousas novas, de feito. Ana ten moito material. Esta mostra só é a punta do iceberg dos povos do río Miño. Hai moitas, é que non sei nin o que teño todavía. Sí, hai moito todavía que pode sair. O que pasa é que decidín facer unha mostra pequena, pois, non sei, para ver como funcionaba e se merecía a pena sacar máis novas. Todas teñen un momento especial, polo que non é doado escoller entre tanto material. Non, a verdade que non. Pero bueno, sí que estas chamábanme especialmente a atención por diferentes motivos, pois, igual porque me parecían máis espectaculares, momentos máis espectaculares do que foi o río, as que xa empezou a subir a auga, como de aí. E outras porque por motivos personais, pois, me gustaban máis ou no momento no que a saquei, pois me dixeron algo máis especial. A espectacularidade das fotos nun tamaño tan grande son capaces de transportarnos por uns instantes ata o mesmo sitio onde foi sacada. A maior parte delas son eso, é un traballo casi todo feito de panorámicas, son varios disparos unidos despois. E a parte de panorámicas tamén son HDR, que faz distintas exposicións para as distintas partes da foto, para que todo quede pois como ve o ollo, porque normalmente pois a cámara non ve igual que o ollo e se queda unha parte coa exposición correta, igual outra queda moi oscura ou moi clara, entón faz varias, e entón despois faz como un puzzle e vas collendo as distintas partes que te interesan para que se vexan a maior gama de colores e de tonalidades posibles na foto. O traballo mereceu a pena, xa que esta pequena mostra xa está tendo repercusións. A cousa está funcionando, pero moi, moi ben. Están saindo posibilidades de expoñer en outros lugares, como, pois mira, agora mesmo acabanme de decir Porto Marín, que é un dos sitios que saen as fotos, e que a min sí que me parece moi interesante poder movela polos povos que forman parte da exposición, porque o que máis me apetece é que a xente que viviu ali e que coñece os sitios que vexe as fotos. Pois parabéns polo traballo e a vostedes regalámoslles uns minutos de recordos e lembranzas do río que foi.